Ola, que tal? Moi boas, benvidos a unha nova entrevista en Atlántico TV, hoxe con Alberto Vázquez. Que tal, Alberto, como estás? Pois moi ben, moitas grazas por esta entrevista. Eu anotei aquí, director, ilustrador, dibuixante, eu non sei que é o que che define de todo isto que fas. A ver, eu son debuxante, sempre fixen banda deseñada, ilustración, e por casualidades do destino acabei facendo películas e tamén coordinando xestión cultural, como por exemplo o Tomato Festi. Porque estamos para falar do Hematofesti que se está a celebrar agora, onte, a Hematogala, que foi, vamos, unha maravilla. Contanos un pouco como foi. Sí, a Hematogala é como un dos eixos central do festival, non? Onde, bueno, é un festival que, a parte de literatura infantil, humor, é moi transversal, porque tamén hai música, pois hai obradoiros, todo tipo de actuacións, bueno, é moita ilustración, moito deseño tamén, e a Matogala pois é un dos puntos fortes porque houbo 3 actuacións musicais, tocaron Igmig, un grupo daqui, tamén coñeces eso, pois a Grande Amore, si, presentou unha Touriñán e María Lado, houbo aquí algunhas persoas célebres viguesas como Silvia Superstar. Sí, actuación de Ignacio Esfarrai. Sí, bueno, falaremos de Ignacio. Selena. Sí, e bueno, é unha maneira de intentar achegar ao público que non só vai á literatura infantil, vai chegar ao festival, non? Unha maneira de promocionar o festival e facer un gran evento onde humor é o eixo central. Do que ten todo, humor, literatura, cousas infantís, cine, eu creo que é un festival completo. Sí, é o que se dicía, non? Un festival transversal que queremos tocar todas as patas da cultura, pero sempre tendo en conta, bueno, cal é o que son os nenos, non? Cal é o eixo principal, non? Este festi é un homenaxe a Miguel González, o hematocrítico. E, bueno, el era unha persoa que en si mesmo era un festival, unha persoa moi querida por todo o mundo, profesor, escritor de literatura infantil, guionista, bueno, cando faleceu, pois todo o mundo quiso apuntarse a este festival, e por eso temos tantos grandes nomes, porque eles ven, o sea, toda esta xente ven como porque eran amigos de Miguel, non? Entón eu creo que é o primeiro festival no mundo que se dedica a unha persoa e se lle pon o seu nome, non? Última xornada, que vexo que hai aí charlas, hai tamén literatura, hai unha exposición que comentábasme antes fora de cámara, bueno, conta un pouco que é o seu peche do Hematofesti. Sí, o último día, que hoxe é sábado, pois temos unha exposición do Bosque dos Contos, que eran uns libros que fixo Miguel, que foron moi exitosos, son moi exitosos, están ali os orixinais feitos por min, porque eu comecei o seu primeiro libro, fixemos conxuntamente, non? Para min é moi especial, é unha honra que se faga esta exposición, e logo temos todo o día de talleres, con autores de aquí, como Berto Fojo, Natalia Ampierre, Zou Iván R, talleres para nenos, que son un éxito, están pechados xa dende hai tempo, e logo temos unha xornada todo o día de literatura e ilustración infantil, que está coordinada por Eva Mejuto e Monse Penas, vale? Bueno, estamos organizando todo o equipo do Masterfesti, liderado por Leticia Costas, é unha xornada moi completa onde hai moitas charlas de ilustradores como Susana Isern ou Bea Gregores, e logo temos algunha cousa moi especial como o premio Humor con H, que é un premio que damos a álbum ilustrado con 5.000 euros de cuantía e publicación en 3 idiomas pola editorial Triqueta. Sí, este ano xa están publicados os gañadores, Pablo Albo e Andrea Antignori, que son escritor e ilustrador, e logo despois temos un acto moi especial que se chama Lenda do Recreo, porque é un nome de un libro que fixo o Hematocrítico, e o ano pasado dimos como un premio a toda unha carreira, a Manuel Bragado, que é o editor de Xerais de toda a vida, e, bueno, de moitos máis eventos culturais. Este ano, pois, se lle dá a Teresa Raval,
que moita xente a coñecerá, non? Eu cando era un neno tiña programas infantiles na primeira, non? É un acto sempre moi emotivo, porque é un premio a carreira, e lle damos un trofeo especial, que este caso, este ano é o Dino Seto, que é a imaxe, non? A imaxe deste ano é o Dino Seto, que é como un Tyrannosaurus Rex, non? Desto, cando o internet se queda sen... Se queda sen cobertura, non sen... O xogo ese, pois é a idea, non? Que nos parecía que representaba ben o festival. Sacache o nome de Teresa Raval, saco Touriñán, saco Ignatius, como se pode aunar tanta xente boa nun festival e xente tan diversa? Pois mira, Ignatius quería vir o ano pasado, sabes, pero el non puido, porque tiña o traballo, tiña outras viaxes, e dixo, pois o ano que ven vou seguro, non? Cumpliu a súa palabra, a parte de que actuou onte, actúa hoxe, está dando un taller de humor no Vitruvia, e o sábado tamén, o sea, hoxe, temos un concerto do seu grupo. De Petróleo. Sabes, no Vitruvia, que é un sitio moi especial, moi bonito, e vai a ser unha noite maravillosa. Aparte, falamos tamén moito, Hematofesti trata sobre unha literatura e ilustración infantil que eu creo que está moi de moda, afortunadamente agora. Como valora esa saúde da literatura e da ilustración infantil agora mesmo? A ver, a literatura infantil vende bastante, crea moito interese, a todos os nenos lles gustan os libros e os debuxos, sabes? E piden aos pais, non? Co cal é un sector moi interesante, non? Porque, aparte, por exemplo, como ilustrador, eu son ilustrador, é un medio moi libre para traballar, ti podes debuxar de moitas maneiras, non? O sea, é como volver... Eu cando debuxo ilustración infantil é como que volvo a ser un neno, con a maneira de pintar, a veces pinto no chan e todo, non? É un sector como moi forte, que ten moitas ventas, e aquí en Galicia temos grandes autores e autoras, non? Entón, parécenos que é importante promocionar este sector porque é un sector económico que pode ser clave tamén. Igual os nenos len máis cos adultos, non? Iso tamén está ben sabelo, non? Sí, claro, os nenos sempre demandan todo isto, e tamén, e os que non saben ler, pois xo len. Os debuxos? Os pais. E xa para rematar esta entrevista non quero cerrar sen recordar o hematocrítico, ti amigo personal del, cal é o recordo que tes de Miguel? A ver, eu sempre o digo, era unha persoa moi especial, é unha persoa moi positiva, moi optimista, el era un festival en si mesmo, por eso estamos facendo un festival, e por eso a maioría da xente que ven a este festival era porque eran amigos seus, non? Creo que é o único festival no mundo que ten o nome de unha persoa, non? É un homenaxe á súa figura, xa non só a súa figura, a súa maneira de entender o mundo, non? Nos moitas veces cando programamos neste festival pensamos, pero que lle gustaría a Miguel? Que pensaría Miguel disto, non? Claro, Ledicia era a súa parella, eu era un moi bo amigo, bueno, para nós é moi importante, non gustaríanos pensar que está vendo isto e ríndose a onde este, non? Moi emotivo, todos os anos é moi emotivo, e, bueno, pois nada, é unha maneira de homenaxear a súa figura e de facer un proxecto cultural potente aquí en Vigo, que tamén é importante. Sí, bueno, pois que siga máis edición 10, 20, que siga esa memoria de Miguel, que todo o que se faga creo que vai ser pouco, non? Por a figura que tiña el. Sí, seguro que sí, e sobre todo de deixar unha semente aquí na cidade de Vigo, non? Porque teño que dicir que todas as institucións volcáronse con este festival e temos que agradecer a todos os patrocinadores. Ao final, o ano pasado pasaron máis de 5.000 persoas, é un festival que se está consolidando e queremos que sexa unha referencia non só en Galicia, sino a nivel nacional. Con invitados como estos seguro. Seguro, verdade. Moitísimas gracias, Alberto, por estar con nós. A vos, moi amables.